as primeiras escolas de americanos, digamos que fundadas e promovidas por sociedades de instrucción, porque xa existen outras escolas de americanos que foron promovidas por filántropos a título individual, xa durante todo o século XVI, XVII, XVIII e XIX. A motivación destas primeiras escolas, promovidas por filántropos, tiñan que ser máis, estaban máis orientadas a un obxectivo filantrópico, pero máis na órbita caritativa. E moitas veces tamén incluso vinculados á Igrexa, pois os párrocos eran os que tomaban conta destas pequenas fundacións filantrópicas, estaban máis orientados á órbita caritativa. A través de unha fundación depositaban un diñeiro e ese diñeiro era o que producía réditos, producía intereses, e eses intereses se financiaban os gastos que tiña a escola. Ás veces era o propio cura o que se facía cargo da docencia e de impartir as clases, porque estamos falando xa no século XIX, XVIII, XVII, donde non existían aínda, digamos que modelos estructurados de sistemas educativos nos que poder orientarse. As escolas de emigrantes promovidas por os nosos galegos, que é inédita con respecto ao que fixeron outras comunidades de emigrantes. Emigraron italianos, emigraron polacos, emigraron irlandeses, emigrou xente de toda Europa, pero ningún o seu lugar de orixen experiencias de intervención escolar, de alfabetización e de escolarización ligadas á organización societaria. De acordo? Por exemplo, en Portugal hubo experiencias de intervención e escolarización, pero ligadas á filantropía individual, non a movementos societarios, de xente traballadora que o que quería era, pois, promover o desenvolvemento social e tamén en algún certo ideolóxico nos seus lugares de orixe. Básicamente, a inspiración eran os propios modelos educativos dos lugares de orixe. Modelos educativos dos lugares de orixe que, a súa vez, se inspiraban en correntes pedagóxicas que proviñan dos lugares de procedencia dos estudantes. No noso caso, por exemplo, pois un dos modelos inspiradores foi a Institución Libre de Enseñanza. En moitas delas, en outras non. Porque tamén hai que ter en conta que o movimento societario non foi unánime, non foi un movimento unánime ni foi homoxéneo, sino que as sociedades de instrucción, algunhas delas, digamos, se agruparon en federacións, pero outras promoveron proxectos educativos, proxectos escolares que non tiñan unhas nocións moi claras con respecto ao que debía de ser o seu ideario pedagóxico. Por exemplo, todo o movimento que se aglutinou alrededor da Federación de Sociedades, pois sí, tiña unha inspiración claramente institucionista. Claramente institucionista e tamén un pouco de intervención de carácter social. As escolas debían de ser como unos focos de difusión de unhas ideas a través dos propios mestres e a través do seu alumnado que, de algún xeito, iban facendo un tecido de influencia na parroquia, de influencia nas vilas para un cambio e unha transformación social. A Unión Hispanoamericana foi, digamos, un dos proxectos pioneiros na súa construción e na súa fundación, pero ademais foi tamén un proxecto pois espello para moitos outros. Ten en conta que as instalacións que tiña, a biblioteca, os laboratorios, os talleres, ten un taller de imprenta, tiña un taller
de roupa, de confección de roupa, tiña un taller, en fin, tiña unhas instalacións impresionantes. Incluso chegou a ter un transporte, un microbús que recollía os rapaces das parroquias colindantes e os levaba a Gondomar. Quer dizer, iso era inaudito naquela época, nos anos 20. Por lo tanto, a Unión Hispanoamericana foi das sociedades de instrucción e un dos proxectos de escolarización, digamos, máis singulares do movimento societario en Galicia. A partir da crise do 29, pois as sociedades, digamos, pola situación e pola coyuntura económica, en aquel momento deixaron de, digamos, de dispoñer de recursos para poder enviar, e aí hubo un certo declive, que despois a súa, digamos, a súa clausura definitiva foi a partir da Guerra Civil e da instauración do novo réxime, porque ten en conta que tamén por a ideoloxía de moitas destas escolas foron clausuradas, foron perseguidas, os seus mestres padeceron represión, como tamén os mestres nacionais das outras escolas, porque moitas delas pois eran denominadas xenéricamente escolas laicas, aínda que igual no fondo non eran tanto, non? Pero sí, eran catalogadas como escolas laicas e, por lo tanto, foron moi perseguidas. Moitas das súas bibliotecas foron queimadas, os locais foron incautados e moitos dos seus profesores pois foron perseguidos tamén e foron